Temos que ter estudos que permiten evaluar e que permiten saber que decisións debemos tomar como universidades, como administración autonómica, para que os nosos egresados, os mozos e as mozas que están nas nosas aulas, poidan ter un futuro máis aberto e máis despexado. Saber que unhas titulacións teñen máis inserción que outras é algo obvio, todos o sabemos, pero canto é? Saber que conforme avanza o tempo dun profesional universitario ten máis salario, todos o sabemos, pero canto significa? E sería unha serie de preguntas que nos temos que plantexar para poder adoptar as decisións axeitadas para que os profesionais que saen das nosas universidades teñan un mellor campo de traballo e poidan desenvolverse mellor e poidan, en definitiva, aportar o seu saber facer a Galicia e que Galicia progrese de xeito paralelo ao progreso das persoas. Creo que estes estudos son tremendamente importantes para convertir as percepcións ou as sensacións ou as opinións en certezas e poder dicir, pois mira, este dato é así. Me pode parecer ben, me pode parecer mal, se pode mellorar, se pode empeorar, pero é o dato real. Co cual, son moi útiles estes traballos, temos que seguir en esta línea e xa só me queda, como dixen antes, pois agradecer a presenza de todos ustedes e que animados a seguir traballando a favor da educación, a favor da universidade, que en definitiva é traballar a favor de Galicia.